poder presentalo. E quería comentarvos un poquinho en que consiste, como se chama e cal é a finalidade, e tamén hoxe estamos pedindo colaboracións, entón aquí vamos a aproveitar tamén o público para pedir. Bueno, pois eu vou falar do libro Memoria Diversa. A idea de facer este libro xurdiu paralela e complementariamente a estes encontros, precisamente porque a memoria, xuntármonos ao redor da memoria da diversidade, nun encontro presencial ten a finalidade, entre outras cousas, que nos vexamos, que nos atopemos, que falemos, non? Que nos pidamos axuda ou que colaboremos, non? E a pesar de que as xornadas quedan gravadas, digamos que este tipo de eventos teñen como unha temporalidade, non? Un tempo breve. E a idea era que quedase tamén un constancia, algo físico, non tanto sobre estes encontros, pero sí sobre o concepto da diversidade LGTB e a memoria histórica. Aí penso que 2 anos, Fito, penso que foi, non, cando se celebrou en Madrid, no Orgullo de Madrid, o tema da memoria, e empezou a haber moitísimas publicacións, moitísimos libros que trataban precisamente investigacións, novelas. Bueno, digamos que o tema da memoria do colectivo pasou a ser o centro de moitas publicacións, e como sempre pasa, no caso de Galicia queda esa parte por contar, non? Entón eu fun facéndome con moitísimos libros que tocaban a historia do colectivo. Notei precisamente esa falta de perspectiva de país, non? De ollada desde Galiza tamén desta memoria. E daí, xunto con Marcos e con Belén, pensamos na idea de como deixar constancia, non? Como deixar testemunho, deixar algo físico nun espazo que se crease para que falasen estas voces. E pensamos facer un libro, neste caso concreto, un libro de entrevistas na que 12 persoas contasen a súa historia, non? E nese sentido, pois, bueno, o proceso foise demorando un pouquiño porque a nosa idea era tomar esas voces, facerlle entrevistas a 12, non digo activistas tampouco, non? Pero sí a 12 persoas do colectivo que, de alguma maneira, quixesen contar en primeira persoa a súa historia. Inicialmente, a idea era de falar con persoas de máis de 60, máis de 70 anos, a poder ser, non? Xente maior que tivese unha lembranza do que pode ser a época da represión franquista, non? Era unha parte así que inicialmente o que máis me interesaba. Ao intentar buscar entrevistas de persoas de 70, 80 anos que quixeran contar a súa historia, resultou bastante difícil, non? Atopar xente desa idade que públicamente fose gay, lesbiana, trans, ou que quixese falar, non? Que quixese pronunciarse e contar a súa historia. Entón, a partir de aí, bueno, pois a idea foi de retomar non só esa xente desa idade, senón xente máis nova, pero que de alguma maneira fose fundacional, non? O que fose importante no que foi o colectivo. Entón, creo que temos aquí as persoas máis novas das entrevistadas, que son Fito e Laura, pero que, bueno, que a pesar diso de ser persoas novas, son persoas que teñen xa unha historia, unha memoria, porque si é certo que parte que o movemento como tal do colectivo en Galiza sí que ten unha idade relativamente curta, non? Entón, a idea de facer unha entrevista informal, unhas conversas, e a partir desas conversas recrear unha historia relatada en primeira persoa. Quero dicir, é moi difícil, a min o formato publicar unha entrevista con formato pregunta-resposta non me gusta especialmente, porque creo que tamén debe de ser algo ameno a lectura, e nunhas conversas normalmente tendemos a falar, a estendernos, a divagar, e sí que era un pouco a idea de que non houbese intervención mínima ningunha no que fose o discurso, pero sí a hora de enfialo e de que a lectura resultase amena, si hai que traballar un pouco esas conversas. Eu quería, custoume un pouco atopar algunhas das persoas, e aí teño que agradecer, por exemplo, a Alas, non, e a Fito, que me puxo en contacto, e sí que quería citar, por eso puxen a foto de Trini Falcés,
unha muller que anda perto dos 80 anos, non? 81 xa, que vive na Coruña e bueno, pois unha muller que ten unha historia alucinante por contar, no? Que ten un pasado, que ten unhas vivencias que van desde, bueno, desde as veces que estivo presa en distintas cadeas, non? Pola súa condición, ata despois participar na primeira manifestación que se fixo en Barcelona, non? Entón, a mí interesoume contar as historias cunha perspectiva humana, quero dicir, persoas que tiveron unha vivencia ou unha militancia política, institucional ou activista, pero tamén outro tipo de persoas que non tendo esa representación tan pública ou esa personalidade tan pública, sí, digamos, que viviron a súa identidade ou a súa orientación nunha época difícil na que, bueno, pois, evidentemente, pois, con todo en contra, non? Cunha serie de contra, pois, coa familia, coa sociedade, coa educación, coa igrexa, con ese peso, non? A idea de que falasen, contasen a súa historia, a súa perspectiva, a xente dunha certa idade, e dame un pouco de rabia dicir iso, non? Porque tento aquí a Fito e a Laura, non? Que son xente nova, pero sí é certo que creo que é moi importante, e sobre todo eu que agora mesmo tamén estou en contacto con xente moi nova que está nos colectivos, non? Creo que falta na xente nova esa mirada, esa ollada hacia atrás de recoñecer hoxe temos uns dereitos, hoxe temos moito que loitar, evidentemente, pero temos xa a consecución dunha serie de privilexios, de dereitos, que son grazas a que estivo Trini, a que estivo Fito, a que estivo Laura, a que estivo Lalo tamén, que Lalo tamén unha das persoas que entrevisto, e que houve moitísima xente que en distintos momentos, circunstancias, perspectivas ou de distintas maneiras, pois fixeron pública a súa identidade, pública a súa orientación en contra de todo, abríndonos paso, abrindo fiestras, abrindo portas para que, bueno, pois hoxe poidamos ter unha relativa facilidade, non? Para sermos visibles e sermos públicamente aceptadas. Nese sentido, pois bueno, un proxecto que nos gustaría, non? Eu sou unha persoa que entrevisto, pero digamos que hai un traballo tamén dunha fotógrafa que é Carmen Cerviño, Belén Frejeiro vai facer tamén o tema de deseño gráfico. Queremos facer tamén un proxecto de libro que lle plantexamos a Deputación de Coruña, que queríamos un libro atractivo visualmente, non? Un libro que fose gorentoso, non? Un libro obxeto tamén, porque moitas veces, cando se traballa o tema da memoria, poñemos tanto empeño en centrarnos exclusivamente no que é a parte testemunhal, non? Ou a parte a recopilación, que ás veces perdemos tamén a perspectiva de que o que fagamos, o material que deseñemos, que de alguna maneira sexa atractivo, non, para o público, porque nós cando facemos, ou polo menos a miña vontade, non, de facer estas entrevistas é para que se vexan, para que se coñezan, para que se divulguen e para que a xente do colectivo ou fora do colectivo teñan ganas de coller un libro, que teñan ganas de abrilo, teñan ganas de lelo, non, e que resulte eso, que lle resulte interesante, non? Entón, bueno, pois a idea de traballar desde a memoria cunha estética, ademais, non? Concreta e cun obxectivo artístico tamén que teña un apartado documental no que aparezan, e aí xa falamos con Mariano, non? Que tamén aparecen algúns dos documentos que tedes digitalizados, pero que tamén formen parte dese acervo, non? Desas voces. Creando un libro obxeto atractivo, non? Porque nos dábamos moito a rabia ver libros de outras institucións, de outras latitudes, de outros países, que dicir, que libro tan interesante, pero aparte que libro tan atractivo, non? Que libro tan necesario. Entón, pois, creo que no traballo da memoria en Galiza quedan moitas cousas por facer, e eu, por exemplo, que traballei máis no ámbito da literatura infantil e xuvenil na recuperación da memoria, non? De achegar ao público infantil e xuvenil, a mocidade, a rapazada, tiven experiencias, pois iso, de traballar con María Xesús, que está aquí, de querer entrevistar as persoas que estiveron presas en San Simón. Tive unha oportunidade de entrevistar, creo que era o último home que quedaba vivo e morreu xa, non?
No caso de cando escribí Memoria do silencio, a historia das irmás Touza, de Ribadavia, as mulleres que axudaron que salvaron a vida de moitísimas persoas na Segunda Guerra Mundial, certo que morreron, non deixaron testemunho, e a única persoa que estaba viva, que lembraba e que falaba, ten como anda perto dos 100 anos tamén, non? Entón, como comentaba antes, Fito, que non deixemos escapar, non deixemos perder tamén as voces da diversidade que por desgraza tiveron a violencia, creo que unha das violencias peores, non? Que é o silencio, verse obrigados a vivir no silencio, non? E de alguna maneira, pois este proxecto que estamos traballando con moita ilusión, e que teño que agradecer principalmente aquí que temos a Lalo, a Fito e a Laura, non? Que se prestaron, que se brindaron a falar comigo, a contarme a súa historia, e outras persoas tamén, non? Guillermina, que estivo onte, Nanina. Creo que é moi necesario, non? Que teñamos esos diálogos, pero creo que é moi necesario eso, por unha parte, que teñamos ese debate interxeracional, pero que sí é certo, non? Que esa dignificación desas lembranzas, ese recoñecemento, non? E algunha das persoas, Guillermina me comentaba, non? É que eu agora que son docente, que estou con mozos e mozas de 14, 15 anos, parece que nacemos cos dereitos debaixo dun brazo, non? E non é para nada así. Todo o que nos costou, as vidas que se perderon, a enerxía, a ilusión, todo ese traballo, non? Todo o que custou, sobre todo as primeiras barreiras que hubo que vencer, non? Entón, pois que, de alguna maneira que recuperar, non tanto recuperar, sino facelo dunha maneira que quede aí de alguna maneira a disposición da xente de hoxe, da xente que veña, e que se recoñeza pois o labor calado de moitísima xente que dunha maneira máis activa, máis política, máis pública ou máis privada, pois conseguiron e loitaron precisamente pola dignificación e pola visibilización, non, do colectivo. Eu teño algunhas, hai un libro que vos comento que ainda está en proceso, ainda me quedan algunhas persoas por definir, co cal aquí se hai algunha persoa que pensedes que non pode faltar. Isto, evidentemente, 12 voces son poucas, pero, polo menos isto é un inicio, e como ademais hai paralelamente varios proxectos que están xurdindo da Ulloa ou de Alas, non? Que de recuperar e de facer estes testemunhos, pois este será un paso máis, un banzo máis neste traballo que ata agora prácticamente non se fixo, pero que é alegría, non? Que empecemos a decatarnos desta necesidade. A min, por exemplo, pois unha das historias que máis me impactou, non? Pois é a de Trini, que ademais, que a nivel de memoria tamén está perdendo tamén un pouquiño, non? E ás veces ela decía que a veces non sei o que me pasou, o que lembro, o que non lembro, non? E como hai que tirar dese fío ás veces, porque esa necesidade tamén que ten a xente maior, non? De falar, de contar das súas cousas, a soidade tamén no que se atopa esta muller, non? Que tivo unha vida moi dura e que agora ten, de alguna maneira, está así un pouco, ás veces, enfadada ca vida, non? E que, sí, e que eu creo que o feito de que estea Fito, de que vaya Daniela tamén, ou de que estea Cristina, que tamén está moito con ela, ou que vayamos ali falar con ela, botar unha tarde, unha parrafada, que conte, ás veces fala dunhas cousas, ás veces repite, pero creo que tamén esa necesidade de prestar atención, non? De prestar atención a xente que por desgraza tanto tivo que calar, non? E ás veces o que custa tamén que arranque, non? E que conten, e hai cousas que por exemplo, da primeira vez que estive con Trini, prácticamente non me dixo nada. Foi despois, na segunda, e que despois me chamaba por teléfono cando ian xurdindo, non? Porque despois tamén esas lembranzas que eu creo que moita xente tivo que meter nun espazo da memoria con tanta chave, con tanto ferrollo, con tanta coiraza, precisamente polo doloroso que resultaba, ás veces que saia custa moito, non?
Entón, pois, eu pensei que ia ser un traballo relativamente sinxelo, de facer unha entrevista e de falar, pero decateime de que en algúns dos casos custaba moito chegar, non? Precisamente polo agochado que estaban algunhas partes, algúns momentos das súas vidas nas que tiveron, bueno, pois que pasar por situacións ben complicadas, non? E entón, pois nada, isto simplemente é un petisco de aproveitar este espazo, non? Que este proxecto de libro xurdiu paralelamente ao Congreso e inicialmente a idea era presentalo aquí o libro, pero foi imposible porque tamén nos cadrou o tema da pandemia e claro, ir a entrevistar a persoas que, bueno, ainda non estaban vacinadas, pois fíxose moi complicado, non? Entón, pois, nada, feliz de estar aquí, de poder contarvos este cachiño, vou facer así algún paso así de algunha das fotografías coas que traballamos. E que precisamente un pouco non se buscaba tanto a perspectiva histórica, senón a vivencial, a humana, a afectiva, non? Contar desde o corazón, desde as tripas. E a verdade é que eu estou aprendendo moito neste proceso, porque unha cousa ver unha noticia ou ler algo, pero despois, claro, falar e ir descubrindo, non? Sentimentos, emocións, momentos de todo a loita, de todo o positivismo, pero tamén de moito sufrimento, non? Que houve redor por unha parte do que comentaba, non? Por unha parte a represión, a autorrepresión, pero por outra parte tamén creo que, como comentaba, non? O máis duro, creo que o silencio, que o colectivo se viu obrigado, creo que do peor, non? Do peor que puido pasar, a vergoña, moitas veces, non? Por unha parte o medo, pero por outra a vergoña. Entón, eu creo que romper o silenzo ten que ser, de alguna maneira, tamén romper con esa vergoña de poder falar, non? Dunha mesma. Entón, eu creo que cando falamos eso de dar voz, de crear espazos confortables para que a xente fale, ten que ter ese punto de dignidade, non? De dignificación que creo que xa é difícil reparar, non? Reparar a humillación de tantas décadas, de tantos anos de despropósito e de desmemoria. Entón, pois nada, eu non quería entreter máis e ocupar máis tempo, que temos moitas ganas de escoitar a Eric, e eu confío que cando máis ou menos saia o documental de Tomás Fábregas, pero esperamos que novembro é un mes ben interesante, non? Para tratar os temas de memoria, pois que podamos ter o libro e compartir este traballo que está sendo, como os comentaba, algo máis difícil do que contaba, pero moi enriquecedor a nivel personal, basicamente polo que estou aprendendo de historia, pero tamén a nivel afectivo e emocional. Moitísimas grazas ás que estades aquí, que me axudastes.